Posto, Oimbra sería o sitio ideal porque somos tremendamente raiosos, non? Por a miña parte, pois nada máis, decir eso, que desde a Diputación apoiaremos este evento e outros que poida haber deste tipo, porque creemos que é fundamental promocionar a cultura, porque estamos promocionando o territorio e a economía dos nosos concellos por verase positivamente mellorada con este tipo de eventos. Pois por miña parte agradecer a todos os presentes que estemos aquí na nosa comarca, no Concello de Verín, e esperemos que este sexa o inicio de outras edicións que esperemos acoller no noso territorio. Moitas gracias. Bueno, moi bons días a todos. Para mí un placer como representante da Consellería de Cultura e Turismo da Xunta de Galicia participar nesta presentación dun dos proxectos do programa O Teu Xacobeo, que para facer un pouco de memoria foron unhas axudas convocadas para tratar de descentralizar a programación do Xacobeo tanto no momento da decisión como tamén no ámbito territorial onde se desenvolven. Esta convocatoria contou no seu momento con 2 millóns de euros, pero vista o aluvión de solicitudes, pois aumentouse ata 4,7 millóns de euros e habendo proxectos de todo tipo e, como digo, fomentando a participación de entidades, concellos, a sociedade en galega xeral no que é a programación do Xacobeo. Neste ano 2020, pechouse esa convocatoria dunha nova edición no que será unha dotación para este ano 20 de 3,3 millóns de euros. Xa recibimos un milleiro de solicitudes que temos que tramitar, pero decir que o ano pasado, por exemplo, foron os proxectos financiados, 352 proxectos en máis de 100 concellos galegos, o cal dá un pouco a idea da descentralización que se financia con este proxecto. O tipo de proxectos que se financia con o Teu Xacobeo son proxectos artísticos, de patrimonio, historia, pensamento e espiritualidade, tamén proxectos gastronómicos, proxectos deportivos e proxectos do ámbito social. Pero como director de Industrias Culturais da Xunta de Galicia hai proxectos que fan especial ilusión, e son aqueles que están pensados para fomentar o dinamismo do sector cultural, como é o caso deste proxecto MUMI, que é a primeira feira de música entre Galicia e Portugal, pero máis entre Galicia e Portugal coorganizada, o cal é algo moi importante, pero é unha edición, esta primeira edición que vai celebrarse aquí en Verín, que ten unha trayectoria de planificación moi longa, son varios anos de conversas, de planificación, de sumar apoios, tanto a nivel administrativo, aquí estamos en Galicia, as tres administracións, tamén a parte portuguesa, moi importante, sempre presente nos proxectos que son non solamente un cofinanciamento, senón unha coorganización para o éxito. Por suposto, o apoio en xeral do sector musical tamén a esta iniciativa e, por suposto, poñer en valor tamén a organización, o traballo que levan feito e pola trayectoria da empresa que está detrás sabemos que o éxito está non garantido, pero está casi seguro. Tendo en conta, ademais, que o MUMI representa un pouco o espírito do Xacobeo no sentido de un proxecto participativo, descentralizado e sustentable. Cando falo de forma de organización que vai ser exitosa, pois falamos un pouco tamén da ubicación, facelo nun sitio como Verín, un sitio con unha ampla trayectoria de relación con Portugal é moi importante, facer unha parte profesional, pero tamén unha parte para público xeral tamén é moi importante para a participación. O que trataremos será de atraer a todos os amantes da música galega, da música portuguesa e da música galego-portuguesa. Por lo tanto, desde a Xunta de Galicia, decir que estamos moi ilusionados con esta primeira edición, darlle, por suposto, os parabéns tanto a parte portuguesa, a parte galega da organización, a todas as administracións e animar aos profesionais da música de Galicia que se apunten, que creo que os empezas en liña a poder apuntarse para participar e desexar que esta primeira edición de MUMI sexa a primeira de moitas e que veña para quedarse.